O actual mercado de abastos data de 1941, pero seu predecesor xa achegaba produtos frescos aos fogares de Compostela en 1873. Hoxe, a súa esencia permanece case intacta, pero a súa tradición está a ser reinterpretada pola visión vanguardista que aportan lugares como o Pazo de Altamira. Perfecta para coñecer a filosofía do Altamira non é outra que o meu amigo Adrián Comesaña. Contame que é exactamente este lugar, porque tendes diferentes parcelas de negocio. Efectivamente, pois o café de Altamira está incluído no Pazo de Altamira e queremos abrirnos un pouquiño o mercado, non? O mercado que entre no café de Altamira. Desde almorzos frescos todas as mañáns a tomar un bo aperitivo, un bo almorzo de mediodía, empezar cos viños da noite. Somos un 24 horas casi. Tamén incluídes o tema de hospedaxe. De hospedaxe, temos 16 habitacións que dan todas ao mercado de abastos. Ten unha vista privilexiada e unha ubicación privilexiada. A verdade é que a contemplación da Praza de Abastos dende as estancias do Altamira descubre o visitante unha estampa fascinante de Santiago. Esas cores, esa luz, parecen traspasar as paredes do pazo, que dende moi cedo deixase contaxiar pola vida do lugar, facendo dos almorzos unha ampliación da actividade artesanal do propio mercado. Nos empezamos un pouco polo almorzo. O almorzo ten que ser a nosa seña de identidade. Todo produto caseiro, mermeladas caseiras, queixos do mercado de abastos, pan tradicional. O que quere decir isto todo é que empezamos no mercado almorzando. Slipper by the fireplace, a cello lying in its case. Aínda que o hotel é unha parte importantísima da actividade do Altamira, está claro que o corazón deste negocio é a súa cociña. O ritmo dos seus latexos marca os dende xuño de 2013 un chef chamado Alén Tarrío. Sí que me gusta moito ter todo moi controlado, non sei, unha línea de cociña penso que moi tradicional, ao mesmo tempo un, dous, tres ingredientes máximo, continuar o discurso que ven marcando a plaza e a tempada. Nese sentido, a vosa é unha carta, supoño que moi cambiante. Totalmente, nunha semana podemos cambiar 3-4 pratos tranquilamente. Dame cales son esos produtos que si vas a topar sempre cando veñas aquí ao Altamira. Por exemplo, como é a costela, que non temos así como unha temporada, así que hai tempadas que son mellores que outras, pero sempre hai unha continuidade. O xarrete tamén, ameixas, a non ser que haxe algún problema de toxinas ou algo así, son pratos que, bueno, empezamos con eles, teñen bastante demanda e continuamos. Pois hemos pedido unhas habas de Lourenza e y las alitas de pollo, que están así como muy frititas con sésamo y con una salsa tártara. Nada, muy bueno, todo muy bueno. Y luego el chuletón, muy recomendable. Un poquito de costilla y tomamos unos huevos revueltos, estaban muy ricos también. Nada, bien, ya sabíamos que veníamos a un sitio seguro y no falló. Pedimos unas alubias con boletos, creo que eran, y unas almejas a la marinera, con patatas a lo pobre, me parece. Estaba moi bueno, la verdad que estaba moi bueno. Outra particularidade do Altamira é a súa exposición permanente de produtos que, ademais de estar á venda, convertéronse nun elemento decorativo máis do comedor. A súa presencia está integrada nunha expresión estética inspirada no mundo dos viños.
Ese coviño é importante aquí no Altamira, ao punto de que incluso modifica a decoración. Sei que ti, ademais, eres un experto na materia. Gústame moito o viño. Eu quería un pouco eso, encher o pazo de Altamira, o café de Altamira, de produto. E, bueno, partindo un pouco da idea de produto, surxivo das caixas de viño. Un orden, pero desorden, dentro do mismo espazo, non? Me encanta, principalmente, las botellas que están por todo. And she fights for her life as she goes in a store where the people are pleasantly strange and counting her change as she goes. Nobody knows. Nobody knows. Es un sitio muy agradable, que son unos rapaces que te van a sentir como una casa, muy agarramosos. Nos tenemos en Arzúa una casa de comidas y siempre que alguien me pregunta, yo digo. Ya recomiendo sitios de esta zona a todos, pero fago siempre fincapé con Altamira. La verdad es que es un lugar bastante agradable en cuanto a la música y la cañada está bastante bien tirada. La compañía es agradable, o sea que la verdad, bastante bien. Outros clientes do Altamira deciden experimentar a convivencia entre a praza e o restaurante aínda con maior intensidade. Para isto, nada mellor que un tapeo na súa terraza nos días asollados. Seguimos aquí diante do Altamira buscando aqueles clientes que poidan contarnos sobre o ambiente da plaza e por que escolledes estar aquí fora nesta terracita. Bueno, porque hoxe fai un día estupendo, a verdade, e da gusto estar aquí o sol. Bueno, aquí sempre poñen unha tapa moi rica e bastante elaborada. Pois nada, de tapa puxéronos unha empanada de polvo que estaba moi boa. Un ambientazo realmente moi bo para venir un sábado pola mañán e facer a compra, despois da compra, pois tomarte un viniño, unha caña, é fantástico. Antes de deixar este lugar, farivos unha das miñas recomendacións. Se vides por aquí, non deixedes de probar as ostras. No Altamira prepáranas cun alga marina chamada Codium, que lles dá un toque impresionante. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, Bonacera, with that old moon above the Mediterranean Sea. In the morning, Signorina, we'll go walking where the mountains of the